empezo, non vou ser moi largo, vou ser breve, pero bueno, os que estades aquí xa me coñecedes, e se non me coñecedes de maneira directa xa me coñecedes de agora. Sabedes que durante moitísimo tempo estuve levando adiante un libro que se chamaba Aldeas da Tamagania. Venme isto dunha idea moi bella, cando eu estaba en básica, con 12 anos, que me contaran que Otero Pedrallo era un xeógrafo magnífico, e decíase en plan lenda, en plan mito, que el recorrera as 37.000 aldeas de Galicia. É posible, porque o home foi lonxevo, e ademais tiña tempo, e ademais podía, e ademais sabía. É moi posible. Entonces, nun momento dado, foi no 2004 máis ou menos, tuve uns meses de paro e tal, e alá foi vivir a vida. Tuve uns meses de paro e dixen, bueno, vou aproveitar agora e vou intentar facer o mismo, pero en pequeniño. Non pretendía ver, ni moito menos, as 37.000 aldeas de Galicia, pero sí as 193 da comarca, as 193 da Tamagania. Porque ao final daba a impresión de que todo o mundo coñece a súa aldea, coñece as aldeas de Rodor e pouquiño máis, e algunha que invitan, pero pouco máis. Escoitas falar delas, sonche, pero nunca estás nelas. Eu quería estar. E non só eso, sino que quería seguir os pasos de Taboada Chivite e mirar as cousas que el mirou, das que el falou, e de paso, polo camiño fun atopando moitas outras cousas, pero unha das principais foi a atracción por o mundo rural, a de catalogar e fotografiar todas as vivendas, todas as construcións que teñan algún tipo de valor patrimonial nestas aldeas. Conseguino. A verdade que ao final fixe un arquivo fotográfico bastante interesante, sobre todo porque moitas desas fotos non se poden sacar hoxe en día, porque esas casas desapareceron xa. E que pasou? Bueno, pois que despois de ver as 193 aldeas da comarca, parecíame injusto, porque damos conta que as fronteiras, salvo as fronteiras naturales, non existen como fronteiras sociais, non sempre. Entonces, a igualdade que existía entre a aldea de Videferre e Souteliño non podía pasala por alto. Entón, tiña que pasar tamén a Souteliño, ali en Portugal, e fotografiar aquela aldea. E o mesmo me pasou con todos os bordes da comarca. E claro, con que lindaba a comarca? Con que linda a comarca? Ao sur con Chaves, con parte de Montalegre e Viñais, e ao norte, ao leste e ao oeste, pois con outros concellos que ademais cambian completamente a visión do mundo rural, é dicir, son pequenas variacións que enriquecen este mundo. Entonces, tamén me propuxen ver por o menos as aldeas dos bordes. Entonces, pasabas a Limia, pasabas a Baltar, pasabas a Vilar de Santos, perdón, a Vilar de Barrio. Bueno, e por o norte xa era un pouco máis difícil, porque no norte meteste na serra e hacia arriba está Chandresa de Queixa e Monte de Ramo. Pero bueno, é montaña puramente. E na parte oriental, coas frieiras, é dicir, a todas as aldeas da Gudiña, que tanta relación teñen con esta comarca, a Mezquita, igualmente, e despois tamén Vilariño de Conso, ali perdido na montaña, pero que sempre tamén tivo moita relación, sobre todo ca montaña de Castrelo do Val, e Viana. Viana sí que, podese dicir que casi un mundo diferente, un mundo aparte, un mundo en sí mismo, é impresionante ese concello, aparte que é un dos concellos máis grandes de Galicia, en extensión, a variabilidade e a riqueza que ten ese concello non ten igual no que eu levo visto en toda Galicia, sin dúda ninguna. Bueno, pois, nese primeiro libro de Aldeas da Tamagania eu puxen como unhas 30 aldeas que eran as que lindaban, de alguna maneira, cas nosas aldeas de dentro da Tamagania, de dentro do mundo do Támega. Pero claro, ao final non te podes quedar aí. Non te podes quedar aí. Entonces, se tú pasabas de Cualedro a Serralleira, e despois da Serralleira estaba Silva Escura, despois de Silva Escura xa estaba Vila de Rei, como non iba a seguir esta Zos e esta Vila Bella? Ao final, puxeme a ver e dixen, bueno, pois xa que estou con elas, tamén empezo a ver todos os demais concellos, inda que non sean lindantes. Ao final terminei incluindo, neste libro de Aldeas da Limia Alta, todos os concellos da Limia, os que coñecedes, imaginaba, Baltar, Calvos de Randín, Trasmiras, Vilar de Santos, Vilar de Barrio, Xinzo de Limia, a Porqueira, a ver se me acordo de todos, Rairiz de Veiga e Sandiás. E incluín incluso Xunqueira de Anvía, porque Xunqueira de Anvía, a parte alta, resulta que é Limiá. Eu pensei que eran mundos diferentes, pero non. Resulta que a parte alta de Xunqueira é toda a zona que lindaba ca antigua Lagoa da Antela. Entón, por lo tanto, tamén o incluín.
A verdad que teñen moitísimas máis aldeas con un pouquiño menos de población que sería a nosa comarca. Sin embargo, o número de aldeas sorprendeme. Tamén é verdad que o tamaño delas, claro que mingua, non? Pero son 318 aldeas as que recorrín na Limia para facer todo este catálogo. A Limia é maravillosa, é tan cercana e ao mesmo tempo tan lonxana. E con isto quero decir que cerca nos queda, estamos aí a un paso. E, sen embargo, a nivel arquitectónico, a nivel etnográfico, xa é un mundo aparte. Por iso digo que a veces as comarcas se forman de maneira natural según os accidentes xeográficos, non? Pero gracias á observación e á vivencia dun punto de vista diferente do mundo, tamén axuda a ver a túa propia terra dunha maneira diferente e máis interesante todavía, porque tes un punto co que comparar. Por exemplo, hai moitas diferencias. Aquí na Tamagania non hai hórreos, non hai cabaceiros. Sen embargo, na Limia empeza a ver directamente xa no concello de Trasmiras, moi cerquiña de Vila de Rei, xa empeza a ver. Por que? Lóxicamente, as condicións meteorolóxicas son diferentes, hai máis humidade, por lo tanto, hai máis necesidade de salvaguardar o grao de ratos e de humidade, de auga principalmente. Digamos que aquí é moito máis seco e aquí o millo, por exemplo, secábase nos corredores, non había hórreos como tal para metelos dentro. Hai outras diferencias, por exemplo, os esgrafiados que están agora tan de moda, tan descoñecidos fai pouco, algo tan frágil como simplemente un encalado dibuixado, resulta que en toda a zona da Limia abundan dunha maneira brutal e, sen embargo, aquí no Támega prácticamente nin existen. Son as circunstancias os que nos empuxan a solucións arquitectónicas, por lo tanto non hai que botar as mãos á cabeza e dicir que os destruíron todos, non. Había ou senón non sabía, tampouco había moita costume. Tamén temos aquí unha serie de singularidades que non as hai nin na Limia nin nas outras comarcas que nos circundan. Bueno, ca Limia, digamos que completei esa parte do mundo que nos faltaba, ese tapón ou ese país veciño, por decirlo de alguna maneira, e despois seguín hacia o oriente, como decía, non? Que o libro das aldeas de Conso, Frieiras e Viana, onde incluín tamén as Portelas, bueno, eso falo ao final, pero bueno, digamos que abrangue os concellos da Gudiña, da Mezquita, de Vilariño de Conso e de Viana, como dicía, non? A Gudiña ten moitísima relación ca Tamagania, por suposto, é dicir, non se pode pensar na nosa comarca sin pensar tamén igualmente na Gudiña. De feito, antigamente non que eran os partidos judiciais, toda esa zona era do Partido Judicial de Verín, non? Digámoslo así, inda que xeográfica e culturalmente sexa un mundo diferente, administrativamente era o mesmo. E por eso temos moitísima relación, e máis que nada porque a maior parte dos camiños que pasaban por a Gudiña viñan pa aquí, lóxicamente, non? A Gudiña era o que decía antes, ten a singularidade de que ten a maior concentración de poboacións que fan relación cos camiños, os mesós, as paradas. Pois de 21 a 22 aldeas que ten a Gudiña, creo que 18 son relacionadas co camiño. O sea, que imaginados a importancia que ten. De feito, incluso a propia Gudiña, o nome original, era as vendas de Dona Godina, o cual ten relación precisamente co carácter comercial que sempre tuvo ese pobo e que sigue tendo, curiosamente. Inda que a montaña vai quedando un pouquiño abandonada, eu vexo como a Gudiña, o centro da Gudiña, pouco a pouco vai medrando todos os anos, e ten máis comercio, ten máis movimento, máis dinámica. Eso me gusta, por lo menos que a Gudiña non vai a desaparecer. E como veciños está a Mezquita. A Mezquita, eso sí que podemos dicir que é un mundo aparte. É o único concello de toda España que linda ao mesmo tempo cunha comunidade diferente e, ademais, con un país diferente, con Portugal. O Penedo dos Tres Reis ou o Penedo dos Tres Reinos atestigua tal cousa, desde nada menos que de Alfonso Enríquez, cando se fundou Portugal. Alfonso Enríquez era o fillo, o que era a rei de Galicia, Alfonso II, e o pai, que ahora mesmo non me acordo como se chamaba, que se xuntaron ali. En realidade, o Pacto dos Tres Reinos durou o que dura un bocadillo de chourizo na porta dun colexio. O sea, salieron dali e xa se empezaron a pelexar. Pero bueno, o caso é que toda esa zona de aí é moi peculiar. E, ademais, sí que che dá un punto diferente, porque ten influencias arquitectónicas de Castela ao mesmo tempo que do norte de Portugal, da Terra Quente, de Viñais, de Bragança, e tamén, lóxicamente, ten relación cultural con toda esta comarca, coa comarca do Támega, porque, por exemplo,
é do Tameirón e un pouco máis arriba onde me contaron a lenda, que che contei regada, a das serpes que cando se volven vellas saenlles unhas alas de pedra e van morrer o larouco. Imaginades o larouco, a importancia e o peso cultural que ten cando a casi 50 km en liña recta se ten en conta para as lendas e para os mitos. É impresionante. De feito, incluso o nome, o Tameirón, posiblemente teña unha relación directa co Támega. Non co Támega, sino lingüísticamente me refiro, porque Támega, tam, significa río directamente. Un río ou unha cousa oscura ou profunda, e o Tameirón ten a mesma raíz, e, polo tanto, terá relación con algún río, pero tamén quere dicir que as culturas eran moi semellantes. A verdade que esa zona é maravillosa e tan aillada que dá para historias moi interesantes, como, por exemplo, isto conto un pouco por encima, a historia dos Bordas. Os Bordas era unha familia de liberais de mediados do século XIX, e como todos os liberais naquel tempo, sempre estaban a expensas dun levantamento en toda España para facerse co poder. Bueno, os golpes de Estado continuos que houve no século XIX. Bueno, pois resulta que as comunicacións daquela, lóxicamente, non son as de agora. Entón, para comunicarse entre todos, para facer un levantamento conxunto e simultáneo en toda España, en varias cidades e tal, era moi complicado. Aquí vese o Pazo da Mezquita. Bueno, pois tan complicado era que moitas veces as comunicacións non chegaban. Entón, se non chegaban e tú tiñas planificado que para ese día había que levantarse contra el gobierno constituído e facer un golpe de Estado, ti facíalo. Bueno, pois pasou con esta familia que no 1846 deron un golpe de Estado liberal na Mezquita, pero non sabían que no resto de España se desarticulara o golpe de Estado, polo tanto, ninguén se levantou en toda España, salvo na Mezquita. E durante ano e medio tuveron en vilo a todo un reximiento do exército que iban detrás deles e eles detrás do exército borándose uns aos outros, pero mentras toda España era monárquica conservadora, a Mezquita era liberal. Que lle vamos a facer? Ao final Isabel II deulles a absolución, o sea, digamos que os librou da cárcel e da execución. Unha cousa curiosa, non? Iso o único que quere decir é que é un sitio tan aislado que pode sobrevivir por sí mismo sin importarlle o resto do mundo. Algo así como o Tíbet ou algo parecido. Unha zona moi peculiar. Mas meténdonos hacia o norte, Vilariño de Conso tamén é moi peculiar, porque Vilariño de Conso pasa o mismo que todos os concellos ou todos os povos que xiran ao redor da Serra Seca. Serra Seca é a zona máis deshabitada de Galicia, non hai aldeas, non hai povos, non hai nada, e a relación da xente dos concellos de redor que teñen con esa montaña é superíntima. Tanto é así que miran hacia a montaña e nunca hacia baixo. Hacia baixo miran no momento que teñen a necesidade de comprar algo, principalmente viño. A parte deso, miran para a montaña ou miran para os outros lados. Por exemplo, a xente de Campos ou a xente de Pradalbar iban ás festas de Chandrexa, camiñando. Claro, nos parece, nos en coche temos que facer 1 hora e media de camiño e, sin embargo, eles camiñando, pois era a mellor unha tardiña que iban hasta ali, unha tarde inteira ou que fora. Merecíalles a pena? Pois claro que sí, porque era a súa relación social. Bueno, pois Vilariño de Conso é deses concellos terminais que terminan ali na montaña, e un exemplo perfecto é o Val de Conso. O Val de Conso son 3 aldeas que son 3 auténticas maravillas. Aquí vemos a Edrada, que a día de hoxe podese chamar un castro vivo, é dicir, desde arriba vese perfectamente como é un castro que foi evolucionando a unha poboación moderna entre comillas, da que vemos hoxe. Está prácticamente deshabitada, pero é unha xoia. Pouco máis adiante está Santiago de Edrada, que imaginade que antigüedade ten que ter o sitio cando xa ten unha calzada que evidentemente non podemos saber exactamente a súa datación, porque non a sabemos, pero pode ser incluso máis antigua que a dos romanos, e vense as rodeiras dos carros nesas pedras afundidas hasta 10 centímetros, o sea, que tuveron que pasar moitos carros para facer esa fenda aí, non? Bueno, pois incluso hai ali tumbas posiblemente xermánicas do século VI, VII, ao lado da iglesia, están ali escavadas no Penedo, eso tamén delata a antigüedade dese lugar. Mais adiante, seguindo por ese camiño empedrado que vai hasta o Castelo de Cerveira, máis alá de Pradalbar, hai unha torre, os restos dunha torre medieval, non sabemos tampouco de época que. O que nos falla aquí son investigacións profundas e científicas sobre estas cousas, porque, mentras tanto, o único que podemos facer é especular sobre a antigüedade do asunto. E despois Pradalbar, que despois de Pradalbar xa non queda nada, e é unha aldea grande, pero son aldeas autosuficientes, son aldeas que prácticamente vivían de si mesmas. Tanto é así que Pradalbar fíxose famosa durante todo o século XIX, porque de aí saía prácticamente o 100% de toda a pedra de afiar para toda España. Esa pedra blanca que salía, pues salía prácticamente. E hoxe, sin embargo, queixanse de que non lles deixan coller nin os veciños para levar para casa. Vaya por Dios. Todo o que estades vendo é desa zona tamén. E despois queda a zona
de Vilariño propiamente dita, digamos que xa é un mundo aparte, que estaría Vilariño no centro e máis todas as aldeas dos foliós, que se chama, que aínda participan hoxe nos entroidos. E ese, digamos, que xa é terra como de Viana, quero decir, o Conso sí que é un mundo aparte, podría ser un Andorra galega, chamémoslle, non sei, un sitio así aparte do mundo, pero isto sí que xa está comunicado máis que a zona de Viana. E Viana, como dicía antes, Viana é un auténtico mundo, pero un mundo que realmente hasta ten as súas características propias de visión das cousas. As lendas cambian completamente, incluso o tipo de poboamento antigo, a forma de distribución do monte é moi peculiar. Sí que ten unha historia longa, dadevos conta que toda esa zona dicía Colmenero que eran dos secuesi. Os secueses era unha das tribus que estaban marcadas no Pedrol dos Pobos, ali en Chaves. Non o sabemos de certo, lógicamente non temos inscripcións, pero bueno, se o dice Colmenero, eu casi me fío. Tamén fala deso, claro. Sí, dos víbalos que sería máis na parte de aquí, sí. Bueno, pois o que decía era que Viana, a verdad que é un mundo que, ainda que culturalmente ou socialmente sí que está un pouco alexado de nós, en realidade ten aínda bastante relación. O que pasa é que é un mundo no medio, dados conta que Viana no seu momento chegou a ser unha das vilas máis ricas de Ourense con moita diferencia. Cando se empezaron a construir os embalses e todo eso, aquilo era dunha vitalidade, dunha forza impresionante. E, sen embargo, foise para baixo dunha maneira que é completamente injusta. Dicíamos antes, o concello moi grande, ten moitísimas aldeas, creo que ten 62 aldeas, nada menos, e é unha gozada pasearse por elas, porque ali son todo mundos aparte, é dicir, é unha serie de sucesión de vales entre montañas cada vez máis altas que tiran hacia a zona de Penatrevinca e todo eso, e é unha gozada ver como se vai transformando o monte e como a natureza vai comendo espacio ao ser humano cada vez é menos e a natureza máis. E por último, incluín no mesmo libro as aldeas das Portelas. As Portelas é unha comarca que queda inmediatamente pasada a fronteira de Galicia con Zamora, digamos que é toda esa terra que queda entre a Canda e o Padornelo. Aínda que a observamos administrativamente en Zamora, culturalmente é pura Galicia. De feito, Lubián, que posiblemente é o concello máis importante, Felipe Lubián, o alcalde, é un galegazo dos vos, aparte está na Real Academia Galega, o sea que por algo será, non? A xente fala indistintamente galego e castelán, e tamén falan na parte máis oriental, falan un pouco do antigo guionés, do sanabrés. Bueno, é unha mistura entre o leonés, galego e tal. Está moi ben. O interesante é que estas Portelas teñen tantísima relación ca Tamagania que incluso, cando van comprar, veñen comprar aquí. Home, veñen incluso desde Puebla de Sanabria, imagínate tú, non? E ademais, hai outro concello dentro dos 4 que hai nas Portelas, que é Ermisende, que ten unha historia moi peculiar, porque hai 3 aldeas, eran Castrelo, Ermisende e San Cristóbal, creo que eran portuguesas. E cando foi a Guerra de Restauración, resulta que estas 3 aldeas, digamos que non se puxeron de cara hacia o rei portugués, sino que dixeron, pois nós estamos aquí a gusto e nos quedamos. E foi desde ese momento, desde o 1640, en donde en realidade pertenceu a Zamora ou a España, toda esa parte de aí, é peculiar. E precisamente por eso tamén a fonética, a fala, é completamente diferente incluso do resto das Portelas. É un lugar moi peculiar. Para rematar e non aburrir moito, perdón, ahora se queredes preguntades, para rematar e non aburrir moito, simplemente quería dicir que é unha gozada pasearse por estes sitios e animamos realmente, en vez de gastar os fines de semana a veces en irse moi lonxe, pois hai que cerca temos auténticos paraísos que podemos disfrutar realmente todos os días. Estos libros, se vos poden axudar a acercarvos a estes lugares a través da miña redacción, pois, bueno, contento que aterei. Espero que vos gustar a presentación e moitas gracias. Bueno, e se alguén quere comprar un libro, aparte dos que comprastes, pois tamén estamos aquí para iso. Se queredes algunha pregunta, algunha cousa... Si non, se tú xa... Mira, estou en Pradalbar. A verdade é que vive moi poquinha xente, pero é unha gozada de aldea, é un sitio maravilloso.
Por certo que me dá a impresión de que con toda a liña cortada estas fotos tuve nas que facer non máis alá de maio ou xuño. Tamén un sitio de chus. Bueno, pois nada, se queredes preguntar algo, se queredes... As veigas de campo, pois mira, olvidéme citalo, pero a verdad que é unha cousa curiosa, porque eu non o cheguei a ver, porque a presa creo que se pechou definitivamente no ano 75 ou 76, non sei. Entonces o único que sei das veigas de campo foi o que me foron contando, sobre todo nas vendas da capela, algunhas fotos bellas que se ven os dous barrios, parte da igrexa e pouco máis. E despois algunha referencia documental que temos de que polo río arriba, hacia o Invernadeiro, hacia a Ribeira Grande, había unha presa romana que se escavou incluso nos anos 10 e que deu resultados de que era minería aurífera. Lóxicamente, a construción da presa levou por diante da aldea e pouco máis podemos dicir. Sei que a santa da aldea ahora mesmo está na capela das vendas da capela e que todos os anos fan unha festa na época da festa das veigas de Camba para rememorar a xente que ainda queda da aldea. Dados conta que, ademais, ese embalse tapou outras dúas pequenas aldeas máis, que eran a Lama, máis cerca de Campo Becerros, e máis adiante a Velleira, que era un lugarciño, era un par de casiñas que rodeadas prácticamente de albarizas. Un lugar peculiar, a verdad que ainda queda moito por... Claro, é que era un val profundo, entre montañas, superverde, ancho, tiña que ser moi boa terra, ademais. Claro, porque tiñan todo o norte tapado, en realidad. Sí. Eu, vamos a ver, de recoller en periódicos antigos, recordo ler cousas como que non había carretera prácticamente e tiñan que ir desde Campos, traer as cousas desde Verín, cando nevaba, chegar a Campos, en Campos con burros, ou como se podía, levarlle as cousas abaixo cando necesitaban unha medicina ou cousas así. Claro, quedaba tan lonxe de todo. E esa foi unha das excusas que se tuveron para facer a presa. Non pasa nada, aquí están desatendidos e non pasa nada, pero é unha pena. Eu penso que perder aquel sitio foi unha verdadeira pena. Cual biches? Porque estas son na propia Gudiña, penso. Sí. Bueno, pois nada, hasta aquí chegamos. Moitísimas gracias. Se queredes algún libro...